Nos anos 80, cando comezaron as excavacións do adro vello da parroquia de San Vicente do Grove, apareceu unha moeda cun reverso no que se acuña a translación do apóstolo Santiago. O achado foi de tal relevancia xa que é a testemunha histórica máis antiga que existe do traslado dos restos do apóstolo desde Palestina ata Iria Flavia, que se decidiu fabricar a escultura a escala para presidir o atrio da igrexa coa colaboración da Deputación. Que en Adro Vello aparecera unha moeda máis antigua da que temos coñecemento, no que aparece a figura da traslatio, que aparece claramente definido xa no século XII, que o corpo do apóstolo Santiago chegou a Galicia a través do Atlántico, sin ningunha dúbida, a través do Grove de San Vicente, pois é un feito moi relevante, non? A moeda orixinal está feita pola fábrica de moedas Compostela e acuñada no século XII, durante o reinado de Fernando de León. A escultura de réplica, deseño dun alumno da Escola de Cantería da Deputación, conta con 1,2 metros de diámetro e foi elaborada en granito silvestre galego. Os seres humanos nos movemos por afectos e, polo tanto, para as veciñas e veciños de San Vicente, que se recoñeza con unha obra en pedra destas dimensións, e desta categoría, pois ten un valor moi importante, tamén afectivo, de pertenencia, de orgullo de ser dun pobo, e por iso tamén é tan importante, non? O acto de inauguración asistiron numerosos veciños da parroquia de San Vicente que acompañaron as autoridades e o párroco Ventura Martínez, promotor da escultura e encargado de bendicila esta mesma mañá.